Ola, amigas e amigos de Ames, neniñas e neniños das escolas unitarias de Tarroeira. Ben me lembro de vos, e de Covas, Ben sabedes quen son? Tive un ano pasado convosco, ben o pasei. Son un señor apalpador, pandigueiro ou apalpa barrigas, o ser máxico das montañas de Lugo, das montañas galegas, da Serra de Ancares, do Courel, das terras de Manzaneda, que baixaba polas montañas para traer castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, neniños, que antes había moita fame no país. Eu estou a baixar este ano, pero vedes que estou atrapado pola neve, na Serra do Faro, que me leva cara lá, cara as terras de Ames. Mirad unha cousiña, escoitade mellor. Sabedes o que? Eu quero vos desexar bo Nadal, pero quero sempre reivindicar que agasalledes cousas diferentes. Verbas, por exemplo. Verbas cheas de vida, por exemplo. Bidueiro, buxo, aciñeira, cibro, teixo, sobreira, árbores, fervenza, cachoeira, río, regato, vento. E, ademais, reivindicar un ano máis, fixai o que rima é todo, a comida xa, así que cada un ca súa man na súa barriga, cada un ca súa man, e facemos este movimento e dicimos así: apalpa barriga son, apalpo a barriga ca miña man e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san moita froita e verdura, cenoura, leituga, caldiño, ameixa, noz, castaña, moitas leitiños dos gandeiros e das gandeiras do país galego. E como non, un conto, que vos lo vou contar aí, un contiño fermoso, un conto de árbores, que a mí me encantan as árbores. Escoitademe, en principio éramos nós, as árbores, bidueiras, buxos, aciñeiras, cerdeiras, pradairos, ameixeiras, e despois chegastes vós, os humanos. No principio convivimos, nós éramos hombre, vos erades poesía. Sabedes que preto dunha das vosas escolas viviu Rosalía. Erades poesía como Rosalía. E sabedes que? Convivimos, abrazábamonos. Pero algún humano, non todos, esqueceu. Queimounos, talounos, ensucióunos. E as árbores choramos, ata que as neniñas e neniños de Ames decidiron ir ata o medio dun bosque. Ficaron dormidiños debaixo dunhas árbores e cando despertaron decidiron plantarse. Plantáronse e todo o mundo que os viu decidiu plantarse. E este ano plantámonos en contra dos incendios, plantámonos en contra do lixo, da contaminación, das guerras, en contra das violencias de xénero e en contra dos que nos queren roubar na esperanza. Saúde, amigos, e co meu burriño que chamase Río Lor. Burriño Río Lor. Está feito de madeira de bidueiro como os meus zocos. E o meu caxato de madeira de cibro. Eu despídome desexándovos entre a neve bo Nadal e feliz Ano Novo. Saúde!